A solidaridade e o deporte volveron darse a man en Ribeira coa travesía a nado Illa de Rúa, que reuniu a máis de 130 participantes e coroou a Álvaro Gómez e Rosalía García como vencedores. A travesía nado Illa de Rúa, organizada pola Asociación Española contra o Cancro de Ribeira, completou todas as prazas dispoñibles, aínda que acabaron por reunirse 136 nadadores nun percorrido de 4,5 quilómetros entre o Club Náutico de Ribeira e a praia da Illa de Rúa. A participación complétase, as inscripcións foron 150, que é o tope que podemos asumir por tema de loxística, e acudiron 136 nadadores. A meirande parte deles xustificaron a súa ausencia. Na categoría masculina o triunfo foi para Álvaro Gómez, que se impuxo nun emocionante final por apenas 4 segundos sobre David Bacauanu, segundo clasificado e tamén recoñecido como participante máis novo da proba. O terceiro posto foi para Héctor Collazo. Os participantes explican que, a pesar da oleaxe persistente, a proba deuse de maneira favorecedora. Bueno, al principio bien y luego tirando por la mitad había bastante oleaje, sí que se notaba al volver. Y luego aquí al final sprintando a ver por intentar ganar, pero mi compañero fue más fuerte. Na competición feminina, a vitoria foi para Rosalía García, por diante de Uxía Martínez e Alba Nájera. Nada, todo bien, la verdad que el agua estaba bastante bien, un poquillo de viento que se podía haber eliminado, pero nada, no hay queja. A experiencia para repetir? Sí, seguro que sí. A organización tamén distinguiu a Alejandro Ros como participante de maior idade, a piques de cumprir os 68 anos. Agradecemos a todos os nadadores, a todos os nosos patrocinadores, ao noso director técnico Juan Carlos, que é o presidente da Federación Gallega de Natación, a todo o voluntariado, Ribeira sempre ao Club Náutico, sempre é un lugar donde a ECC atopa ese apoio que necesita para poder perpetuar este tipo de actividades. A proba, que contou con embarcacións de apoio para garantir a seguridade dos participantes e rematou coa actuación musical do grupo Vai pola Gaita, consolídase como unha das citas destacadas do verán en Ribeira.